Non, simplemente agora cedemos, eu xa rematei a miña parte, únicamente cerrarei, pois tamén da curiosidade do respecto para introducir aos amigos e compañeiros que fermos esas palabras de Inés que suscribo da cruzada, non quero decir máis porque tampouco quero emocionarme en exceso. Decía que non, agora xa nos cedemos a mesa aos... Non. Único, por se queredes despois ver o vídeo que vai proxectar ou as imaxes, podedes sentar. Non se faz se queredes. Estou emocionado. Estou emocionado pola sorprendente e maravillosa intervención destas tres ilustres donas me acompañadas polas verbas de Vicente Ramos. Deste modo, hoxe coñecemos máis e mellor o verdadeiro Isaac Diaparo. Isaac era un artista polivalente e completo, e tamén escribiu e fixo un poema dedicado a Rei da Alma, que titulou Cachero. Arela homes nova luz, arela son das praias, de oran ventos, alme, flor e a terra pesa calada, e o peito agarra no ar e o corazón no auga. A vida dalle ante o amor e o tempo cadeas manda. Ren agarrando está por ti, somente na terra agarra. O corpo terma o corazón, de repetir súa esperanza. E os montes morrense de amor de horizontes de montañas. Linda máis forte que o morrer, o azul da distancia engaña. Espera sempre, amante amor, días que traian mudanzas. En ti e en toda a vida está de ser tu amante cala. Tórcese a llama por se ver nudo de dúbidas hacha. A femina a tua beira está, o macho en ti beizo garda. Estás pasando ou xa pasou e a consciencia sigue clara. Xa nadie cura a tua dor, na mentras tua vida manda. A República naquelas épocas, Isaac Diaparo, é o tema elexido por Carmen Mejía, que vai desenvolver a continuidade.